A do Ariño sumouse hai pouco máis dunha semana ao mapa de sendas de Vilanova de Arousa. O treito une a pasarela peonil do Terrón coa estrada PO 306, cun percorrido de 800 metros pensado para os peóns. La obra es un proyecto de 106.000 euros, se han abierto cerca de 800 metros, la senda tiene 790 concretamente y era una zona, como bien comentaba antes el alcalde y la jefa de costas, que estaba deteriorada y se ha abierto al mar. Y creemos, como bien dice el alcalde, que, bueno, que es una manera de acercar toda esta zona preciosa a Vilanova y a la gente que viene a Vilanova, que es un gran destino turístico cada vez más, además. Cada vez máis. Dende o Concello destacaron a acollida que ten este camiño. A súa intención é nos próximos 2 meses dotar o percorrido de luminarias que melloren as condicións para transitar a senda a diferentes horas. Tamén instalaron varios bancos adornados coa frase "Presume de Vilanova". Que se usa a todas horas y muchísimo todos los días, ¿no? Y pensar que no estamos en temporada de verano y, bueno, pues que estamos encantados, que ha sido un éxito, que lleva poco más de una semana abierta y ya es conocida en toda la comarca. O goberno local quere apostar por este tipo de percorridos. De feito, o rexedor aproveitou a visita da subdelegada do goberno e da xefa provincial de Costas para plantexarlle o seu seguinte proxecto, a Senda do Terrón. Vamos a unir todas las sendas, los trozos esos que se crucen una para otra con seguridad, con pasos elevados y eso, y entonces están preparando, están trabajando el ayuntamiento, estaban ahora con el ordenador preparando un mapa de todas las sendas que hay para informar con la longitud de cada una, con las que tienen circuito de ida y vuelta. El proyecto final es rodear todo el esteiro, con todo por la Pantigueira y por Currás, con una senda como esta, así una senda blanda, nada de hormigón, que los vecinos puedan hacer, pero ahí ya hay que echarle valor, porque ya estamos hablando de un recorrido de kilómetros. Dende Costas amosaron a súa predisposición sempre e cando o Concello consiga os terreos precisos para executalas. Deste xeito, Vilanova contaría cun circuito de case 5 quilómetros de sendas peonís, dos que xa están executados ao redor de 3.